Bueno, aquí non se pode hacer mal falar nada de nada. Vale, directo. Hai que saber formar. As mulleres van poñer mollo, trae tres. Unha, dúas, tres. Venga, tres acción. Venga, tres. Mulleres aira, aí me cacho. Pícamos o sol. O que ven comigo? O que? Cara da soira. Ai. Para unha ou dos? Cantas? No, llega, porque é difícil. Outras igual que esa. Outro aí. Outro pé. Ao revés, venga aí. No, había ya. Para iso, é que non ensayaron, entón. Este donde? Este donde ya está cabreado. Ao revés, espiga con espiga. Que non ensayaron de voto.